Pois eu lembro que empecé cando era infantil de primer ano. Empecé porque na miña familia sempre respirouse moito o balonmán. Meus primos xogaban no Octavio, eu sempre lembro que ia a ver os seus partidos e sempre quería xogar con eles no seu equipo, pero a miña nai nese momento non estaba moito pola labor, pero finalmente convencina e conseguí o meu obxectivo e moi contenta por elo. Esa época recordo honestamente con un pouco de tristeza. Primeiro porque nunca tiven ao longo da miña carreira deportiva a intención de sair fora a xogar. Eu valoraba moito xogar aquí na casa con o meu público, con a miña xente, pero chegou un momento no que se quería seguir xogando en Champions e xogando partidos de primeiro nivel, non tiña outra opción que ter que marchar. Entón ese foi un pouco o motivo que me impulsou un pouco a sair fora da miña terra, pero bueno, foi unha experiencia moi gratificante, foi positiva porque aprendí moitísimas cousas, entre elas un idioma novo, unha forma de ver balonmán diferente. Eu penso que enriqueceche moito como persoa sair fora e coñecer outras culturas, outro balonmán, con moita ilusión. Para min obviamente a medalla de bronce, por suposto, pero para min unha das medallas que tamén son moi especial, tanto para min como para as miñas compañeras, estou segura, a medalla que conseguimos en Macedonia, medalla de plata nese europeo, porque foi como un antes e un despois, no, do balonmán feminino. Aí foi como o punto de partida dunha era estupenda e quizás a medalla de bronce foi como a guinda do pastel, non? Foi un recordo moi especial para min. Quizás agora, co paso do tempo, o valoro moito máis, non? Porque unha das cousas que ten o deporte é que ti podes entrenar moito, podes facer moi ben as cousas, pero non sempre consigues o obxectivo, non? E nós somos unhas persoas moi afortunadas porque loitamos por conseguilo e tivemos a sorte de conseguilo, poder subir ese podio nuns Xogos Olímpicos e conseguir esa medalla. Entón, para min é un recordo que moi especial, quizás o máis especial da miña carreira deportiva, moi orgullosa e tamén porque serviu un pouquiño para facer un pouco máis visible o noso deporte que tanto necesita, non, nesta etapa. Eu penso que o meu peor momento foi quizás ese ano antes dos Xogos, porque tive unha lesión a priori bastante sinxela, unha rotura de fibras normal, pero esa rotura de fibras non a curei ben del todo. Empecé antes de tempo, me tivo apartada das pistas 5 meses, perdime un mundial, perdime moitas cousas importantes para min. Nese momento eu xa tiña unha idade, entón a xente empezaba a dicir que se xa tiña moitos kilómetros en riba, facíante sentir un pouco maior, non? Eu pensaba, non é verdade, nunca me he lesionado, para unha vez que teño algo que me ten un pouco apartada, empezadesme a dicir estas cousiñas. Pero bueno, eu penso que o deporte é así, non? Ten as súas luces, as súas sombras, pero quizás ese momento sí que foi bastante duro para min. Aparte, xuntouse con unha época no equipo actual que estaba, que era o Chaco, unha época onde tivemos realmente moitos problemas económicos, estivemos toda a tempada sen cobrar, aún así conseguimos todos os resultados, sacamos adiante a temporada. Pero psicolóxicamente para todas as xogadoras que estábamos nese equipo foi moi duro. Eu penso que ese foi, a nivel personal, o momento máis duro da miña carreira deportiva, pero logo todo é a maxia do deporte, non? Fas de tripas corazón, vas a esa concentración con a ilusión de facer un bo papel nos xogos e conseguimos esa medalla, non? Entonces, prefiro quedarme cos momentos bons e con esos recordos, non sei, moi especiales para min. Ui, que moitas! Sabes que pasa? Que eu non son moi obxectiva neste tema, porque encantaríame volver a xogar coas miñas amigas de balonmán. Non podo dicirche un nome, e non é por quedar ben, digocho de corazón. Unha das cousas que máis boto do menos de haberme retirado é pasar tempo coas miñas compañeiras, porque realmente forman parte da miña familia, as teño moito aprezo, e cando falo delas emocionome todo. Entón, non podo dicirche un nome, pero o que máis boto de menos quizás é botar ese tempo, esas parrafadas, esas risas, eses xogos dentro da pista con elas. Honestamente, non é por quedar ben. Penso que de todos os entrenadores sacas cosas positivas. Obviamente, con algúns te sentes máis a gusto que con outros,
Pero eu gustaríame aproveitar esta entrevista para agradecer a todos eles, a todos os adestradores que formaron parte da miña vida, porque de todos eles aprendín algo. O papel do adestrador é un papel moi importante porque ti, sen darte conta, aprendes moito deles e con eles vives moitas experiencias, aportante moitas cousas que logo podes pôr na práctica antes ou despois, ou incluso na túa vida logo. Entón, pois, moi agradecida a todos eles. Eu empecé xogando en Galicia, aquí no Ría de Vigo, a verdade é que gardo moito cariño a todos, é que non quero parecer unha benqueda, pero de verdade que o sinto así. O Ría de Vigo, que foi onde empecé, onde din os meus primeiros pasos como xogadora. Logo, o balonmán porriño é un club al que teño moito aprezo, porque grazas á súa oportunidade chamáronme cando eles xogaron o primeiro ano en División de Honra. Deronme a oportunidade de formar parte da súa plantilla e gracias a esa oportunidade eu tive unha oportunidade de despegar, empezar a ser xogadora, entre comillas, profesional, non? Entón, o Porriño é un club que teño moito cariño. Todos son un pouco especiales para min, cada un na súa época. O Mar Valencia o xito tamén porque con elas fíxeme forte, madurei como xogadora. A base de caña, a base de choros e moitas lágrimas, pero madurei como xogadora, fíxeme forte e ensinei-me moitísimo. Logo, pois, un club que teño moitísimo cariño. Quizás onde máis disfrutei e tamén máis sufrín foi o Ichaco, que estive nese equipo cerca de 7 tempadas, e ali eu penso que nese club foi onde disfrutei, pero tamén onde sufrín máis que aquela última tempada, como relataba antes, que pasamos un pouquiño mal. E logo para despedirme, pois, por exemplo, o Bardar, porque deu unha oportunidade de xogar fora, de practicar o meu deporte, tratáronme super ben, a pesar de que o último ano estuve lesionada. Pensei que nun primer momento mandaríame a miña casa, porque digo, isto xa rematou, pero non, estiveron aí comigo incondicionalmente e estoulles moi agradecida. Pues está sendo especial porque realmente nunca pensei en ser adestradora, non o tiña na miña cabeza e para min é algo super bonito. Este ano sei que teño que facer un parón porque a miña logística familiar non dá para todo. A finales de noviembre vou volver a ser mamá e non teño tempo para todo, polo menos neste momento, pero estes 2 anos no Lavadores foron 2 anos moi especiais porque primeiro, cando entrenas a nenas pequenas, son como pequenas esponsas, son moi agradecidos. Entón é moi gratificante o traballo cos pequenos. E logo cas maiores tamén aprendín moitísimo porque, bueno, Anxo Otero puso en mí a súa confianza, axudoume moito, aprendín un montón. Para min foi unha experiencia moi bonita porque unha cousa é ser xogadora e outra cousa é ser adestrador. Cando eres xogadora todo depende de ti, ti sabes como estás, pero cando eres adestradora hai tantas cousas que eu, ás veces, a terminar un partido, acababa con dor de cabeza. Eu dicía, non podo máis con isto. Pero a verdade é que sí, foi unha experiencia moi bonita, moi gratificante e nada, aprendendo pouco a pouco, intentando axudar e aportar e pôr un graniño de arena ao noso deporte, non? Porque creo que é o mínimo que podo facer por un deporte que a min deumo tantas cousas e quizás formoume un pouco como persoa, non? Entón, creo que teño ese deber co balonmán.